Boa noite, 11 de febreiro, son casi as 10 menos 10 da noite. Estamos en directo, como cada semana, como cada martes, aquí no debate. Esta noite temos con nós de convidado para a entrevista a Xosé Ramón Gómez Besteiro. Moi boa noite. Moi boa noite, un verdadeiro placer. Bueno, pois o placer tamén é noso de que estés aquí nos estudos de Irmandade TV. Estou moi contento. Bueno, e na mesa do debate está con nós Antón Bamonde, todo un clásico da nosa audiencia. Boas noites, afortunadamente. Faltanos Tereixa Navaza, pois a ver se dá chegado. Bueno, Xosé Ramón, recentemente ven de ser eleito, xa llevo algunhas semanillas, algúns meses, ven de ser eleito como secretario xeral do PSDG. Que tal os comezos? Bueno, os comezos sempre son cheos de ilusión, pero ademais, pues, os comezos como todos, ademais no momento que nos topamos na vida política, non digo que sean difíciles, pero sempre, eu creo que neste momento, pues requiere un forte compromiso por parte de todos, por parte da miña organización, por parte dos nosos militantes, e por parte da propia sociedade. Por tanto, son momentos difíciles, eu non nego que son momentos difíciles para a política, pero son momentos onde se requiere que esa ilusión volva outra vez a irradiar o que todos queremos, non? Que efectivamente a política como forma de cambiar a vida dos cidadáns, non? No Congreso que elixiu a vostede como secretario xeral, afirmaba que volve o PSDG. Como vai esa volta? Pois eu espero que sexa unha realidade, non? Eu creo que nós temos que facelo, e eu creo que ademais, polo ben deste país, debémolo facer, que a nosa mirada ao interior sexa unha mirada enriquecedora, non? Eu creo que nós temos moito que ofrecer fora das nosas fronteiras, non? Pero tamén temos que facer unha visión hacia Galicia, que eu entendo que nos últimos anos tivemos a descuidada, non? En ese sentido, eu creo que esa mirada interior, para que nos dé forza de cara ao exterior... A mirada interior. Sí, a mirada interior. Eu creo que nós temos que profundizar moito máis nas nosas raíces, que tamén son as raíces non nacionalistas, pero que son raíces propiamente galegas, e que ademais nesa mirada hacia o interior, eu creo que nos vai a dar forza, non? No que é ofrecer o noso país e o noso proxecto político tamén para fora de Galicia, que eu creo que é o que debemos facer. E en clave do propio Estado, nos temos moito que aportar como o PSDG ao noso propio partido a nivel federal. Hoxe estamos vivindo un momento onde se está discutindo isto. Que Estado queremos construir? Hai unha cuestión que se plantexa a nivel do Estado que é a cuestión catalana, e eu creo que os galegos temos moito que aportar, e os socialistas galegos temos moito que aportar. Por tanto, eu creo que esa visión hacia o interior de Galicia é necesaria, é unha mirada que eu creo que ten que ser absolutamente natural, eu creo que además a confrontamos así, de forma natural, e eu creo que vai a ser moi positiva para o noso partido. Bueno, despois aprofundaremos nesa cuestión da reforma do Estado e os debates que están abertos, mas o certo é que vostedes son o primeiro grupo da oposición no Parlamento Galego a día de hoxe. Non perdeu ao longo deste período, ano longo xa, certo protagonismo, tendo en conta que a primeira forza en favor, por exemplo, do grupo AGE? Non creo, eu creo que... Como liderado da oposición, digamos, parlamentar? Non, eu creo que non, eu creo que a posición do Partido Socialista é unha posición estable, sempre foi, non solamente no Parlamento de Galicia, sino no Parlamento do Estado, é dicir, o noso partido ten un proxecto de implantación nacional, pero ten un proxecto de implantación estatal e europeo, que é un partido, como sabe vostede, cunha fonda vocación internacional, pero eu creo que non, nese sentido, é verdad que hai unha oposición que está fragmentada, onde o Partido Socialista é a primeira forza política a moita distancia dos outros partidos, pero, en todo caso, eu creo que non nos debe obsesionar esa situación na que nos atopamos na oposición. O Partido Socialista ten unha vocación de gobernar, ten unha vocación ambiciosa que na nosa mão, como seamos capaces de transmitir o noso proxecto de cara aos nosos electores, pois que efectivamente esa vocación de partido de goberno non a podemos abandonar. E, por tanto, eu, compartindo ademais moitas cuestións que compartimos con outros grupos da oposición. Hoxe estamos vendo, ademais, en cuestións como cal vai ser o futuro do Parlamento, creo que hai unha
vontade clara de que non compartimos os posicionamentos de quen goberna, que é o Partido Popular, que é unha dereita extrema e estamos lo vendo en cada unha das decisións que toma, pero en absoluto eu non creo que sexa unha cuestión de máis ou menos protagonismo, non? Sino de proxecto político. Nas últimas semanas volveron de algún xeito eses eternos problemas locais do PSDG, por unha banda temos Ourense, por outra banda temos Ferrol, sen entrar moi en profundidade sobre cada localidade, para cando un proxecto nacional do PSDG que de alguna maneira difumine ou faga que estas cuestións pasen a un segundo plano. E nese sentido, non sei se figuras como Paco Vázquez ou, no seu caso, Abel Caballero, favorecen ese perfil. Bueno, o noso partido é un partido absolutamente plural, ¿no? Por tanto, eu non me escudo en esas cuestións que son discusións moitas veces de puramente de calado puramente local, ¿no? Uh-huh. Eu creo que nesa construcción donde o Partido Socialista é un partido moi heteroxéneo nese sentido, e por tanto admite unhas sensibilidades que creo que non admiten outros partidos. Eu non creo que eso sexa o noso problema, ¿no? O noso problema xurde en volver a recuperar esa confianza, e a recuperar a confianza dos cidadáns non se fai en dous días, ¿no? Se fai a través dun traballo constante, tendo en conta as apostas pola realidade e, sobre todo, tocando as cuestións que lle preocupan aos cidadanos. Oxe, os cidadanos de Galicia, como do resto de España, lles preocupan cuestións como o emprego, fundamentalmente. Que futuro van a ter no seu país? É dicir, o que temos que discutir hoxe, e eu creo que é o que eu, no que me preocupo todos os días, é de trasladar á cidadanía de que realmente esas cuestións non deixan de ser puramente cuestións locais. Por iso eu pregunto, porque dimensionanse, adquiren relevancia mediática. Adquiren relevancia mediática, pero realmente nesta carreira de fondo, que é a construción dun proxecto, e sobre todo a xeración dunha esperanza clara para os cidadanos, créeme que me ocupa pouco tempo esas cuestións que a veces son cuestións puramente locais, non? Sei que efectivamente algúns medios poden ter máis interés en trasladar esa situación, pero a mí o que me preocupa son as cuestións de fondo, non? As que dan coherencia a un proxecto. Cambiándose un poquinho o foco, estamos asistindo estes días a casos de corrupción constantemente. Son conscientes, eh? Sí. Que ten acontecido en Lugo? Proxenetismo, drogas, empresarios, corpos, bueno, e forzas de seguridade do Estado. En todo caso, investigación sin rematar, esperemos que rematen pronto. Pero bueno, de novela. Sí, a verdade é que pode parecer esa novela real. Eu realmente que vivo en Lugo tampouco percibo esa idea de como se fora o Chicago dos anos 20, ¿no? Pero bueno, é unha situación que tocou vivir. É verdade que agora esa situación parece que se irradia a outras cidades. Eu que espero desta situación, é unha situación que eu son consciente de que a cidadanía vive con certa preocupación, pero eu neso teño unha posición moi mantida no tempo, ademais, que é mantida durante os últimos 4 anos, non? Deixemos traballar a justicia, demandemos que a justicia tamén sexa rápida, e sobre todo, na medida do posible, procuremos para que a labor da justicia sea unha labor positiva e que dé os seus froitos, a menor interferencia posible, ¿no? E, por tanto, evitar os xuicios paralelos. Sei que é difícil, ¿no? Eu son consciente de que esa situación é difícil, pero, nese sentido, eu non creo que a vida normal de Lugo se vexa afectada, e que vostede, que tamén coñece a cidade de Lugo, creo que esa imaxe, ao mellor, distorsiona un pouco. Pero, en todo caso, toca o que toca. O que toca é, desde o punto de vista político, pois non interferir na labor da xustiza. Se seguimos crendo todos na separación dos poderes, pois, efectivamente, temos que respetalo. Si debemos reivindicar unha xustiza rápida tamén, porque efectivamente está falando vostede de algunhas instruccións que duran máis de 4 anos, non? Bueno, que sexa rápida, que sexa xusta, pero efectivamente que se aclare pronto de toda esta situación, non? Ben, de todos os xeitos, non sempre negativo para os imputados, non? Que se prolonguen as cousas. En todo caso, hai máis dun cento de imputados na operación Pokémon. Que sensación, como Gómez Besteiro, que sensación lle produce case máis dun cento de imputados en Galicia, 3 millóns de habitantes? Bueno, a figura da imputación, como sabe vostede, é unha figura que deriva dunha lei de xuiciamento que despois, efectivamente, mediáticamente, socialmente, a veces se establece a correspondencia entre imputación e condenado, ¿no? Sabe vostede que non é así, sabe que é unha figura que se establece para, supostamente, preservar os dereitos desa persoa que é imputada, pero cando se trata dun político, efectivamente, hai unha especie de condena social, ¿no? Eu creo que, nese sentido, que temos que, nese sentido, tamén madurar, non? É dicir, ao final o que temos que insistir, e eu insisto moito, tamén o fixe na miña, na última resposta que lle facía, no sentido de que a justicia ten que ir rápida, non? Porque senón, efectivamente, manter esa situación, pues, 4 ou 5 anos, coincidirá comigo que é profundamente injusto. Ou habrá culpables, ou que non pode manterse esa situación de forma tan
tan longa no tempo. Pero, en todo caso, é unha previsión que hai na propia Xustiza e donde eu, créame que eu, además, non son dos que cambia de opinión, eu durante 4 anos defendo a relevancia da presunción de inocencia. O defendo claramente porque entendo que a presunción de inocencia é que defende os ciudadanos con independencia da súa profesión ou a que se adiquen temporalmente, como é o caso da política. Sei que é difícil, sei que é unha posición non compartida por todo o mundo, pero é a opinión que eu teño, e debo decirla de forma absolutamente transparente e leal. Non? Estamos falando de cargos públicos, estamos falando de cartos públicos. Gostaria que houbera unha comisión de investigación sobre este tema no Parlamento Galego? Eu creo que cando, se non se tivera aberto unha causa judicial ou esa causa judicial rematara de forma insatisfactoria para que son os intereses da sociedade, entendería que houbera as comisións de investigación. Cando hai unha comisión, cando hai unha actuación judicial, é difícil ver como se consiguen eses froitos. Non? Outra cousa é que no Parlamento se trate ese fenómeno e as respostas que deben dar os partidos políticos e a sociedade representada no Parlamento ante esos comportamentos. Non? Bueno, a comisión é un método. Sí, no, o método, sí. Quer dizer, pero unha comisión de investigación para estudiar os mesmos feitos que está instruindo un xulgado ou un tribunal, eu entendería que sería un pouco pues establecer esa... un xuito paralelo. Un xuito paralelo, e sobre todo que a investigación non sei hasta que punto quedaría clarificada. Non? Ahora, analizar as cuestións da corrupción me parece que é perfecto, e además eu creo que o foro adecuado é o propio Parlamento. Non? É como, salvando as distancias, estudiar no Parlamento unha reforma electoral. Non? Pois eu creo que sí, que esas reflexións teñen que facerse no Parlamento. Ora, como comisión de investigación, eu creo que non, probablemente interferiría no que é a labor judicial, non? E, portanto, aí estaríamos o mellor ante un fenómeno, non digo de obstaculizar a labor judicial, pero, efectivamente, teria problemas, non? Na súa consecución de resultados. Ahora, analizar por que se producen os fenómenos de corrupción, como se deben evitar desde a política, me parece que o Parlamento é o foro adecuado, sí, sin lugar a dúbidas. En ese sentido, cales son as medidas? Bueno, eu creo que os controles deben funcionar, non? Eu creo que hai moitas cuestións, é verdad que cando se produce unha ocultación de determinados comportamentos que son, non digo delictuales, pero que son reprochables penalmente, pois efectivamente o que hai que ir buscando é reforzando unha legislación que impida ese tipo de efeitos e, sobre todo, que garantice... a varios partidos, en diferentes concellos... E é que, ademais, calquer persoa é corruptible, non? Por tanto, quer dizer, non podemos partir de unha situación de que efectivamente eso non se poda producir. Pero eu creo que hai que gañar moita información, moito en transparencia, evitar esas situacións e as situacións de pouca transparencia, as situacións nas que non hai controis ou non funcionan os controis, permiten efectivamente que haxa máis facilidade para cometerlo. Non? Por tanto, todo o que sexa información, todo o que sexa transparencia, pois efectivamente reforza as institucións, non? Ainda que efectivamente nos someta o que nos ten que someter hoxe a cidadanía, a inspección constante do que fan os políticos. Isto é así, non? Non vamos a poder evitar, además, nin creo que se debe evitar. Mudándonos un poquinho outro dos temas latentes. Nos últimos meses, ese accidente de Angrois, aquí en Santiago de Compostela, as víctimas últimamente, familiares de víctimas, veñen presionando o Xuíz Álvarez para que siga nesa investigación. É outra non comisión que pedían algúns grupos, neste caso o BNG e IAGE. IAGE pedían que sí, o PP dicía que non, e o Partido Socialista... Sí, pero hai vou eu. Se hai un pacto, neste caso, entre os dous partidos estatais que teñen xestionado ese ministerio para que non se chegue a esa comisión. Sí, pero a posición, fíjese que é distinta, non? A abstención expresa un sentido de voto, ten un sentido de voto neste caso de que efectivamente o Partido Socialista de Galicia establece a súa abstención que, se estuvera en contra da Comisión de Investigación, votaría abertamente non, non? Primeiro, pero faría unha expresión votando a favor, neso estaremos de acordo. No, eu creo que o que hai que analizar é cales son os mecanismos que hai hoxe para chegar ao esclarecemento da verdad, que é o que buscamos todos, a verdade, non? Claro. Primeiro, hai unha causa judicial aberta que o que procura buscar a verdade e establecer as responsabilidades. Non? Hai unha comisión que está aberta no Congreso dos Diputados, donde o PSDG, o PSOE, está representado, probablemente non está AGE, non? Pero si está o PSOE, e pois unha labor de investigación dentro do propio Ministerio. Estamos a falar dun accidente que se produxo dentro do que é produciu, perdón, na rede estatal ferroviaria. A Comisión de Investigación pode esclarecer moitas cuestións? Eu dubido. É a miña opinión. Eu dubido que neste momento, con eses frentes administrativo, o político e máis o judicial, a Comisión de Investigación no Parlamento esclareza ou aporte máis dosis de verdade. Non o sei. Si pode producir, en algún caso, motivos de frustración. É dicir,
estou falando de comparecencias que sexan imposibles, persoas que vayan a declarar ao xulgado e que non vayan a declarar en defensa dos seus propios dereitos, que, por tanto, non teñan por que dar explicacións ante unha comisión que se establece no Parlamento. En ese sentido, por que o PSDG abstén? Porque cando falle ou non funcione algún dos outros sistemas, das outras comisións abertas, pois, efectivamente, o PSDG pode entender que a comisión o muden os feitos, o PSDG pode entender que sí, a comisión de investigación ahora sexa un instrumento útil para esclarecer a verdade, que é do que se trata todo isto. Non? E eu confío na labor judicial para coñecer a verdade e depurar as responsabilidades que houbera lugar polo tráxico acontecemento do pasado gran. Sí. A verdade é que esa é a miña opinión. Bueno, hoxe no Parlamento o PP levaba esa proposta de reforma da lei electoral, retomábase a actividade parlamentar. Que lle parece esta proposta do Partido Popular? Bueno, eu xa o dixen, ¿no? Me parece, primeiro, que nos acomoda aos tempos que nos tocan vivir. É dicir, cando un pretende facer unha... baleirar o que é, para min, a principal institución que ten este país, que é o Parlamento de Galicia, ten que armarse de moitísimo consenso. É dicir, as cousas non se poden facer porque un faga valer unha suposta maioría absoluta. E digo suposta porque eu, sin deslegitimar os resultados do Partido Popular, eu sempre digo que o 24,5% do eleitorado de Galicia non pode decidir o cambio das regras do xogo. E eu creo que, ademais, é pouco ambicioso, porque este é o momento onde nós debemos ter, nós todos os cidadãos debemos ter unha información cumprida de como as normas da reforma electoral, da pretendida reforma electoral, nos van a afectar de cara ao futuro. En terceiro lugar, vulnera claramente un aspecto que eu creo que é fundamental, que é a representatividade e manter a proporcionalidade no que é a representación dos escaños. En cuarto lugar, desvirtúa o que é unha comunidade histórica como é o país de Galicia. Por tanto, eu creo que non conduce a nada bon. E ao final, que vai a pensar o cidadán? Pois que efectivamente o que se persigue é alterar as reglas do xogo en beneficio, neste caso, da dereita. Non? Porque pretendes eso? Eu creo que, ao final, esa conclusión a que vai chegar o cidadán, eu creo que é correcta. E lle vou explicar por qué, porque o principal argumento que utilizaba o Partido Popular, a dereita deste país, era que se tomaba esa decisión por unha cuestión puramente económica. Pasados os tempos, e cando formacións políticas como o PSDG lle trasladou ao Partido Popular que podíamos chegar a esos aforros sin producir a reducción de diputados, agora xa non é unha cuestión económica, agora é unha cuestión que é un símbolo, según dice o Partido Popular. Pois, ao final, cando un non está disposto a discutir, cando un non está disposto a consensuar as regras do xogo, acontece un pouco como cando éramos cativos, non? Que había un que tiña a pelota, cando non lle gustaba como iba o resultado, pois collía a pelota e dicía, marchaba para a súa casa, non? Entón, había que andar detrás dele para dicirlle, deixanos a pelota, quédate a xugar. Bueno, pois, isto que está pasando ao Partido Popular. Síntese que ten a pelota e síntese o dono das regras do xogo. E as regras do xogo non as cambia quen ten a pelota, sino que, efectivamente, ten que ser froito dun consenso que, por certo, probablemente sexa o único consenso que quedaba en Galicia e que o Partido Popular, nunha actitude absolutamente irresponsável, o que nos leva é a que, dunha forma unilateral, pois cambia as regras do xogo. E iso, ao final, este xogo, a xente vai a ver. E vai a ver como é, ao final, a conclusión que van a ter os cidadáns, incluso aqueles que podían estar ollando esta reforma electoral por parte do Partido Popular de forma positiva, porque todo hai que decilo, non? Había xente que podía telo visto como positivo, pois, ao final, empezarán a pensar con razón de que isto que se pretende é alterar as regras do xogo para que a dereita permaneza máis tempo no poder. E cando a xente chegue a esa convicción, vai a ser letal como a xente vai a respostar ante esta proposta de reducir o Parlamento. Non? O Parlamento de Galicia, que é como o Parlamento do País Vasco ou de Cataluña. Non? Eu sempre digo, nosotros non somos ni mellores ni peores que os da Rioxa, pero nosotros non estamos nesa condición. Nos temos un papel que ten que reivindicar a súa condición, e quen ten a maior responsabilidade neste país é o presidente da Xunta, que é o primeiro dos galegos. Ese é a súa responsabilidade. Como é posible que unha lei tan importante como aquela que regula os representantes e a posibilidade de ser representantes dos cidadáns non se requira unha maioría cualificada? Bueno, eu creo que... Por exemplo, o Estatuto, neste caso, non o recolle. Pero fíjese vostede, nós podíamos ter un planteamento absolutamente demagógico. Voulle poñer un exemplo. Imagínese vostede que o Partido Popular di que hai que reducir a 61. Eu que o PSDG dixera, vámoslo reducir a 50. Como sabemos que
baixar por baixo, poñernos por baixo do número de 61, eso significaría unha reforma estatutaria, podíamos xugarlo en clave de órdago, non? De decir, non, non son 61-50. Sin embargo, nós, eu creo que actuamos dunha forma responsable. Creemos que o Parlamento debe ter 75 diputados, creemos que a reforma electoral debe ser moitísimo máis ambiciosa. Nós, cando facemos unha proposta de reforma electoral, decimos máis cousas que cale debe ser o número de parlamentarios en Galicia. Decimos, hai que baixar a porcentaxe de corte para entrar no Parlamento. É dicir, se vostede mantén o 5% para entrar no Parlamento e baixa o número de diputados, para moitas formacións que hoxe teñen diputados, lles vai a ser imposible, porque, de feito, se traslada un corte en torno ao 7 ou 7,5% dos votos. Non? Uh-huh. Por tanto, está xugando sucio. Non? En ese sentido, eu creo que hai que decirlo. Segundo, o Parlamento pode ser unha institución moitísimo, e debe ser unha institución moitísimo máis aberta do que é na actualidade. Non? O funcionamento das comisións, as iniciativas como a iniciativa popular, onde xe fan falla 15.000 firmas, e, sobre todo, o obxecto e a tramitación desas iniciativas. Non? É dicir, hoxe podemos facer un Parlamento máis aberto. Non? É un Parlamento tamén máis económico do que custa actualmente. Pero esas excusas para o Partido Popular acabáronse. Non? E, ao final, incluso o que se pregunta é a que ven tanta presa. Pois, se quedan todavía 3 anos para as próximas eleccións. Uh-huh. Pode abrir un debate onde a xente teña información, que a xente saiba cal é a diferencia entre o número de votos que fai falta para elixir un diputado por Lugo ou por Orense, cantos fan falta para elixir un diputado por Coruña e por Pontevedra. Eu creo que non hai que terlle medo á xente, non? Eu creo que os datos hai que poñerlos encima da mesa, onde opinan ademais nunha comisión, que foi o que propuxemos nós, unha comisión onde non solamente teñan que estar políticos, sino teñan que estar persoas que coñecen e que saben como son os sistemas electorais de outros países, como afecta a evolución demográfica de Galicia en relación ca representación territorial, ver outras alternativas, que eu creo que non hai nada malo en todo eso. Non? Sin embargo, o Partido Popular ten presa por consumar ese feito que é un acto, eu creo que a historia, eu confío ademais en que sinale este momento como un momento onde o Partido Popular, a dereita deste país, se atreveu a facer o que non fixo a anterior dereita, a anterior xeración do Partido Popular. E, por tanto, eu creo que lle vai a ter un custe, estou convencido de que sexa así. Pasará tempo, pero vai a ter un custe para eles e a xente será consciente de que efectivamente o que fixeron non está ben feito. Non? Insisto, quen ten o 24,5% dos votos non pode decidir as reglas do xogo. Bueno, na busca desa maior representatividade, quen propón unha circunscripción única? Sí, bueno, é unha cuestión tamén como que a ser obxecto de estudo, non? Tamén é verdad que hai outras posicións que defenden que a circunscripción provincial xa non serve como punto de partida, senón que debe ser dividida, fraccionada en territorios que permitan unha maior representatividade, unha maior proximidade do candidato que sale elexido por unha parte do territorio. En definitiva, si esas son as cuestións das que se debe falar, non? E, por tanto, non se debe establecer ningún tipo de filtro para discutir abertamente esas cuestións, non? Eu hai moitas cousas que comparto con os outros partidos que están na oposición, sin embargo, estou disposto a falar de calquer cousa, non? Non así o Partido Popular, que non quere falar de outra cousa. E presentar unha oferta unificada? Bueno, todos... Porque estamos vendo posicións diferentes. O BNG fai a súa proposta, o mesmo hoxe, alguén anuncia que non vai participar, vostedes fan a súa proposta polo seu lado... Bueno, pero é que, cando un pretende formular unha proposta de consenso, é onde está disposto a ceder e a aportar, non? Uh-huh. Por tanto, non se trata solamente de que cada partido teña unha oferta, que me parece máis lexítimo, por outra parte, non? Sin embargo, é en que entorno vamos a discutir. O PSDG plantea unha comisión onde se poda plantexar as bondades do que opinan outros partidos políticos, pero aquí hai alguén que non quere nin falar deso, que quere facer unha reforma express, rápida, aparentemente silenciosa, que non se discuta, pero que efectivamente despois se traslade nas próximas eleccións cunha clara vantaxa política. Non? E, por tanto, eu creo que é o que nós temos que temos que definir ese marco onde estamos dispostos a falar de calquer cousa, tamén da circunscripción única, por que non? Non? E aí, nesa comisión, é onde afloran os problemas, as ventaxas, os inconvintes, pois da circunscripción única ou dunha circunscripción menor á provincial, que tampouco é ninguna barbaridade. Comentaba antes ese, o principio, o momento especial que vivo o Estado. É certo que, bueno, este programa temos lo dito moitas veces, que todos os partidos, prácticamente todo o arco ideolóxico de esquerda a dereita, do centralismo ao soberanismo, asume que hai unha crise de Estado.
que vai salir desta crise? Porque hai tantas propostas, o Partido Socialista está propondo unha reforma federal, o PP non quere mover as cousas, o debate da monarquía, que si Juan Carlos debe seguir ou non, abdicar, os republicanos por outra banda, é dicir, estamos nun momento de crise onde todo o mundo está propondo cousas. Bueno, hai algúns que non propoñen nada, non? Ou hai algúns que non propoñen... Que é o Partido Popular, que este modelo lle serve... Que outra maneira de propor, en todo caso, sí, non? Lle serve porque, basicamente, ten unha perspectiva sobre a situación do Estado que cree que lle rinde froitos en outra parte do territorio, me estou referindo a Cataluña, non? Por tanto, non están dispostos a abordar esa cuestión, creen que, en todo caso, despois das eleccións xerais deste tema xa se falará, pero, en todo caso, fíjese vostede a paradoxa que se dá, non? Recordo eu cando se falaba do famoso estatuto de Zapatero, non? Isto é unha cousa de rapaces comparado, o estatuto é unha cousa de rapaces comparado co que se está producindo ahora en Cataluña. Fíxese vostede que está gobernando a dereita españolista en Madrid e en Cataluña está a dereita nacionalista. É dicir, por tanto, confluyen aí as dúas dereitas e confluyen en que estamos a piques dunha secesión do Estado, non? É dicir, nin tan siquiera na época de Zapatero se pensaba que íbamos estar nesta época, non? Estáse producindo. En fronte a iso, o partido que ten a responsabilidade de gobernar e supostamente de estruturar España, como din eles, dá a calada por resposta. Non ten un plan, nin ten unha solución. Creo que, honestamente, aí o meu partido sí que deu un paso frente, asume un proxecto federal que é propio do Partido Socialista a nivel do Estado e fai unha proposta de solución que é a reforma constitucional. Moi ben. Sí, a reforma... Usted aposta pola reforma federal. Sí, pero voulle dicir máis, a reforma constitucional o que nos leva é que todos podamos opinar sobre a cuestión. É dicir, isto non é unha cuestión entre Barcelona e Madrid, isto é unha cuestión onde Galicia debe dar a súa opinión, como vai estar relacionada tamén co proceso de financiación das comunidades autónomas, é unha cuestión onde Galicia debe dar a súa opinión, a Rioxa debe dar a súa opinión tamén, Murcia, todas esas comunidades deben dar a súa opinión. Por tanto, a reforma constitucional o que nos permite opinar a todos sobre este proceso, e sobre todo que modelo de España e de Estado español queremos para o futuro. Mentras tanto, o Partido Popular nin está, nin se lle espera. E isto, efectivamente, é unha situación dramática, porque eu creo que hai responsabilidade dos últimos anos do Partido Popular dese anticatalanismo que supostamente lle dá réditos electorais en Madrid, pois efectivamente o conduce a non plantear unha solución de futuro para o Estado, e iso é malo. O certo é que neste período constitucional, desde o 78, o Partido Socialista ten xogado un papel moi importante para vertebrar o conxunto do Estado, un partido que é capaz de ter diferentes alianzas en función dos territorios, moi ágil a hora dos pactos. Sin embargo, agora, da sensación é que se queda un pouquinho só, non? Xa non pode pactar en Cataluña como pactaba antes. Bueno, esta é unha situación que... Ve suficiente fortaleza por volta da reforma federal que vostedes proponen. Bueno, en todo caso, é un partido que, como ben dice vostede, asumiu a súa responsabilidade dende onde lle tocaba estar. Neste momento estamos nunha posición máis débil que noutros tempos, non? Pero, efectivamente, aí é onde se ven os partidos que teñen vocación de goberno. É dicir, a responsabilidade está tanto cando gobernas, que cando tens que ter principalmente, pero tamén cando estás na oposición. Por tanto, xerar un espacio de construcción dun diálogo que é necesario, que non se pode solucionar as cousas estando de costas uns aos outros. E, por tanto, o Partido Socialista volvo outra vez a dar un exemplo de que dentro da oposición se pode facer unha oferta responsable para a estrutura do propio Estado. Por tanto, eu creo que, nese sentido, estamos no bon camiño. Pero, dicía ya antes, recuperar a confianza leva tempo. E eu creo que ese mensaxe que se está lanzando hacia o resto de España de que ou isto afrontamos este proceso como en clave de reforma e a través, como non pode ser de outra maneira, do diálogo, ou senón non hai solución. E, por tanto, as posicións de máximos nas que se movía o Partido Popular agora non serven. Me parece que esa paradoxa de que este gobernando a dereita en Madrid e a dereita nacionalista en Cataluña, pois efectivamente... o que nunca pensamos nin tan siquiera no estatuto na época de Zapatero, que, por certo, recibiu moitísimas críticas por parte do Partido Popular, e agora, como lle dicía antes, era unha cousa de nenos comparado ao que está pasando ahora, que é un risco de secesión nese sentido. E, sobre todo, dun enfrontamento que non se entende. A día de hoxe, a consulta está convocada, independentemente do que poda acontecer de que a novembro. Non lle gustaría que a cidadanía de Cataluña pudera votar? Bueno, eu teño opinión ao respecto, non? Eu creo que eu non pretendo con eso que todo mundo opine como a min, non? Eu creo que efectivamente ese referéndum non se debe celebrar, o que sí se debe artellar é unha posición onde esas aspiracións
que ten Cataluña, como temos en Galicia, como temos no País Vasco, esas aspiracións que temos froito da nosa historia tamén, se pode canalizar a través dunha reforma constitucional, e, portanto, que efectivamente non é unha cuestión de decidir ou non decidir, é unha cuestión de que futuro queremos encaminharnos entre todos, non? E eu aí podo entender que haxa persoas que consideren que a independencia é unha solución. Eu non a comparto, pero o que sí sei é que con esa xente tamén hai que falar. E o que non se pode é dar a espalda a un fenómeno que é unha pulsión que ten parte de Cataluña, non? Ata onde chegará? Xa veremos ata onde chegue, non? Pero efectivamente eu vexo o que ten a responsabilidade de gobernar, que é o Partido Popular, nunha posición que non conduce a nada bo, créame, non conduce a nada bo. Vou lle pedir que se molle un pouco. Si podo. Si pode, si quere. De que, a quen se sente máis cercano? De Maragall ou de Pascual Maragall, que foi presidente da Generalitat, líder do PSC, ou de Pere Navarro? Eu sinto máis próximo a Pere Navarro, sin lugar a dúbidas. Esperaba que me contestara iso. No, pero sabe que son franco, non? Eu non teño nesa posición que vivimos que no PSC, como sabe que é un partido distinto, non formo parte do PSOE, eu, ao final, o que me quedo é con ese resultado. Cataluña viviu un proceso de transformación desde o punto de vista da esquerda da mão do Partido Socialista en Cataluña, non? O viviu nos concellos, nos principais concellos de Cataluña, a través incluso das denostadas diputacións, emanaba unha política moi progresista, moi de moitísima modernidade, e sobre todo de contención da dereita en Cataluña, non? Que representaba o Partido Popular e os convergentes, non? E, portanto, nese sentido, ese espacio de desarrollo, de progreso, de medidas sociais, de mellora da sociedade, que é na que eu non traballo, en clave de esquerda, sin ser nacionalista, eu creo que ese espacio que lle ten que devolver peso ao PSC, sin lugar a dúbidas, non? Hoxe estamos vendo pola tasa de apoio que ten, as derivas hacia posicións que non eran as propias do Partido Socialista, desconcertou a parte do electorado en Cataluña, non? É dicir, vostede achaca a deriva do PSC? Eu creo que sí, eu creo que esa deriva nos fixou perder posicións nas cidades, e digo máis, é dicir, o Partido Socialista era, en Cataluña, o verdadeiro muro... Alternativa de goberno, sí. É o muro de contención das políticas da dereita, non? Que, como digo, estaban máis representadas, gusten ou non, polo que ofertaba o Partido Popular en Cataluña, e o que ofertaba o propio Jordi Pujol en Cataluña. Portanto, eu aí sí creo que houve un traballo magnífico de todos os concellos, de todos os alcaldes e alcaldesas en Cataluña dos socialistas, en Barcelona, en todo anel de cidades que rodeaba Barcelona. O Cinturón Vermello. Sí, o Cinturón Vermello, donde, bueno, pois é un exemplo de política de esquerda absolutamente pensado para a maioría dos catalás, non? E, sobre todo, ademais, dunha forma absolutamente tolerante, non? Que é o que marca a política de toda a vida do Partido Socialista. Antes de darte a palabra a Antón, que te deixa hoxe, bueno, se chamaremos a ver onde se meteu, porque non aparece por aquí. Non pasaría nada. Só dúas cuestións para rematar. Pola composición do sistema de partidos políticos galego, aquí hai basicamente dúas opcións. O goberno Partido Popular con maioría absoluta, ou vostedes, os grupos de oposición, teñen que poñerse de acordo de alguma maneira para esa investidura ou para ese goberno. A actual posición, por exemplo, do BNG, a posición soberanista do BNG, síntese cómodo con esa posición pondo a vista nesa alternativa de goberno? Eu sempre dixen que, eu acabo de dicir antes de entrar aquí, eu son fillo dunha coalición, e, portanto, vivo desa situación de forma normal. Outra cousa é que eu desexe que o meu partido teña o maior dos apoios electorais posibles. Pero son unha persona respetuosa, ademais, co que os cidadãos dictaminan. E, portanto, nese sentido, eu hoxe estou gobernando nunha diputación e o socio de goberno é o BNG. E creo que, ademais, estamos dando unha boa lección do que, sendo dous partidos distintos, nos comprometemos con un proxecto político e que estamos levando adiante. É dicir, a diputación hoxe de Lugo non a conoce, como dicía neste caso Alfonso Guerra, nin a Maica Parigo, non? Pero é verdad, por que? Porque estamos facendo políticas, creo que de esquerdas, e donde, ademais, non ocultamos que un partido, o BNG, é nacionalista, e o PSDG non é. Pero o aceptamos con normalidade, como froito dunha decisión dos cidadáns que non quixeron darlle a ningún partido a maioría absoluta nas diputacións, e donde gobernamos. Portanto, o primeiro que hai que entender é cal é o mandato dos cidadanos. Os cidadanos dan e quitan maiorías, e, portanto, os partidos políticos, o que temos que facer da coherencia, e eu creo que aí hai moitas cousas que comparto co BNG, desde unha coherencia dunha posición de esquerdas, temos a obriga de poñernos de acordo. O tempo que é o que dirá, pois non, eu sei, eu vou a traballar para que o Partido Socialista teña máis votos e máis apoios, nunha pretensión que creo que é, pois, en todo caso, absolutamente entendible, non?
pero eu sempre vou a respetar o mandato dos cidadáns, non? E o mandato dos cidadáns, por exemplo, na miña provincia, foi que quixera un cambio, e ese cambio veu da mão do PSDG e do Bloque Nacionalista Galego. Por tanto, o futuro está nas mãos dos cidadáns, como sempre, non? Por tanto, serán eles os que falen a través das eleccións, e eu creo que cada un debe presentar cal é a súa oferta, cal é o seu proxecto, e despois, no caso de que unha desas formacións non obteña o respaldo maioritario, o que debe facer é entender o que os cidadáns quixeron decir cando votan, que son moi inteligentes, ademais. Falaba agora da Diputación, mesmo a puña como exemplo de goberno, entendo, de como se pode gobernar en coalición con outro partido. Que tal van esos proxectos da Diputación? O tema das TIC, o tema do desenvolvemento rural... Pois eu creo que estamos dando... Dicía antes, creo que non nos equivocamos, non erro a hora de decir que efectivamente os cambios que fixemos nestes últimos 6 anos son uns cambios donde hai unha Diputación totalmente distinta da que nos herdamos do Partido Popular despois de 25 anos. Primeiro, non erramos primeiro na perspectiva de mirar hacia adiante, non mirar hacia atrás. Nosotros nunca fixemos unha política de retrovisor, que eu creo que ao final é o que agradece os cidadáns. Nos puxeron na Diputación para cambiar a Diputación, non para dar explicacións do pasado. E, portanto, a eso nos entregamos. Cal é a nosa política? Pois, nos tempos que tocan, que non son os de fai 6 anos, que son anos moito máis duros hoxe, asumimos un compromiso coa cidadanía, que nos íamos a volcar no emprego e nos servicios sociais. Entendíamos que hoxe non era o momento de facer máis carreteiras, nin de facer unhas grandes infraestructuras, que si era o momento de apostar claramente polos servicios sociais. E facemos unha aposta. Residencias de terceira edad, centros de día donde fan falla, nos lugares donde non teñen pois ningún tipo de ese tipo de infraestructura, además onde hai que reter moitísima población. O fenómeno demográfico tamén afecta a provincias como Lugo e Ourense, especialmente, e tamén a Coruña e Pontevedra, é dicir, a loita contra a adversidade que supón o decrecemento como población é un problema capital de Galicia. Non? Poñemos en marcha proxectos agrogandeiros como o primeiro centro de recría público, de gando de produción de leite. É un fenómeno sin parangón, non hai outra comparación que se poda facer no territorio español. Será o primeiro centro público de recría que haxa no Estado español. Non? Estamos apostando claramente polas líneas de emprego, os nosos planes de emprego, inda que discute o Partido Popular sobre eles, estamos levando a zonas que están moi afectadas polo paro. E chegamos á conclusión e á convicción nos últimos 2 exercicios que, a pesar de controlar as contas públicas, é dicir, sin desviarnos do que é o consabido déficit público, somos capaces de facer diferentes políticas para os momentos que nos toca vivir. Non? Por tanto, eu creo que nese sentido, e sin rexeitar, e seguindo apostando por unha liña clara de inversión en deportes e en cultura. É dicir, neste momento, hai que seguir facendo ese tipo de inversións. E insisto, contendo ademais o gasto público. Por tanto, unha idea que eu creo que temos que desterrar, e ali onde gobernamos o temos que decir claramente, que este proceso de políticas de dereitas non é irreversible. É posible facer outro tipo de políticas, aínda nesta época, no contexto que nos toca vivir de crise económica. É posible unha política distinta, e nos temos que traballar todos os días para que a xente perciba de que isto non é irreversible, sino que é reversible. Non? E, por tanto, na Diputación de Lugo, dentro da limitación que temos nos orzamentos, cada programa que levamos adiante en materia de cultura, en materia de servicios sociais, en materia de benestar social, en materia de emprego, en materia de infraestructuras, son apostas por novos equipamentos, o estamos demostrando, non? E o Partido Popular lle doi, claro, efectivamente. Uh-huh. Antón. Que tal? Aquí estamos, coitando. Bueno. Pois aquí o tes. Vamos a ver, se saíron realmente casi todos os temas, non? Tal vez o tema central sería Galicia viveu nos últimos 30 anos prácticamente sempre baixo a éxida do Partido Popular, e exceptuando o tripartito e despois o bipartito, que por motivos distintos pues, non acabaron ben, polo menos na memoria popular. Hai que recordar que nun país onde a prensa prácticamente de modo unívoco é conservadora e en moitísimos casos financiada polo goberno a través de subvencións, etc. Estamos para levar a contraria. Aspecto que sempre convén lembrar, porque quero dicir que hai determinados fenómenos que non son puramente espontáneos. Non? Pero bueno, o asunto está en que eses 30 anos foron no básico protagonizados por Fraga. E este aquí, que fijo, pues, casi nos fai ter saudades de Fraga, porque era unha dereita, a de Fraga, conservadora, pero por así decir, máis calmada e menos agresiva, porque esta nova xeración do Partido Popular
pues parece estar máis, en fin, que escoita máis a COPE, por decirlo rápido, e que sigue máis os dictados, verdad, da prensa madrileña e da dereita máis extrema. E que prácticamente todas as medidas que ten, eu creo que son bastante determinadas, non só pola demoscopia, que tamén, é dicir, eles calculan o tipo de asuntos, pois no caso da reforma electoral, que pensan que poden ser, que poden caer ben entre o público, senón, eu creo tamén por un programa de fondo bastante consistente de recentralización, de xiberización, en fin, do feito nacional galego, das, non solo, e de radicalización conservadora de Galicia e de España. Claro, aquí a pregunta que se plantea sempre é estamos nunha situación en que o natural sería que, dada a crise económica fortísima, a maneira en que está empobrecendo a población, en que se están, hai un programa de agresión contra a sanidade, contra a educación, contra a dependencia, en fin, contra todos os servicios sociais brutal, o normal sería que o Partido Popular perdese eleccións. E o normal sería que en frente do Partido Popular houvese neste momento para o público unha alternativa de goberno que fose creíble e consistente. E tal vez isto é o aspecto central que creo que o lector vota en falta, o lector disposto a votar esa alternativa de goberno. Bueno, o lector tuvo oportunidade de manifestarse fai apenas un ano, ¿no? Un pouco máis dun ano. É verdad que nun contexto determinado, é verdad que nunha situación tamén onde o PSDG sufre un forte retroceso de apoio electoral, isto é certo, pero facía vostede unha reflexión que eu creo que é así, non? É dicir, algúns están votando en falla a Manuel Fraga, formaba parte de outra xeración, non? Probablemente unha xeración que tiña os seus anclajes postos no franquismo, por tanto, a actitude en clave democrática era unha actitude de autoxustificarse cada día para non dar resposta ao seu orixe, non? Pero sí, é verdad, hai cuestións nas que efectivamente Fraga o votamos en menos, non? Votámolo menos do que é o Feijóo, que é unha dereita que non sinte este país. Eu creo que o principal problema que acontece hoxe é que se vostede sitúa o presidente da Xunta, o vería perfectamente como presidente de Farmaindustria, o vería como xerente da Coca-Cola, pero non ve na figura do presidente da Xunta pois o presidente de Galicia, non? Eu digo porque estas situacións de que falábamos antes, por exemplo, da reducción dos números dos diputados, son cuestións que non se plantean no País Vasco. Son cuestións que non se plantean en Cataluña. Están vivindo unha época de crise igual que nos. Bueno, parlamento central, porque podían plantear perfectamente a idea, oiga, pois vamos a reducir o parlamento central. Non esbote usted a idea de que efectivamente o mellor o podan plantexar, non? É dicir, efectivamente, eu creo que o Partido Popular hoxe en España é consciente de que non ten a maioría absoluta, e, portanto, as componendas electorais que se podan montar en torno a eso, non excluía usted esa posibilidade. En todo caso, en que nos sitúa hoxe? Pois que, efectivamente, eu decía antes, esas cuestións non se plantean no País Vasco. O País Vasco ten 75 diputados, igual que a nos, pero ten 600.000 habitantes menos. Sin embargo, iso non é algún sentir que haxe no País Vasco. Por que? Porque vivimos a existencia do noso país dun xeito distinto. Iso pode pasar en Castela-A Mancha, que, por certo, van a baixar de 47 a 30 nun último esforzo para non perder as eleccións. O que está pasando ahora que a modificación do estatuto. E frente a iso, efectivamente, hai un panorama de partidos na oposición. Pero tamén lle digo unha cousa, falta ainda 3 anos para as próximas eleccións. Os partidos tamén, ante iso, teñen que tamén unificar cal vai a ser a súa oferta electoral. Estamos nun momento difícil para a política, un momento en que o Partido Popular pretende, ademais, seguir mantendo unha posición, simplemente descalificando a posición. Eu creo que é un mal método para conseguir poñerse en valor, e, mentre tanto, non é capaz de ter ninguna xeración de ninguna alternativa. O Partido Popular hoxe, a dereita deste país, é a protagonista da pérdida do capital que tiñamos no aspecto financiero, é o testemunha da pérdida da principal empresa internacional que tiñamos a través do que era Pescanova, non temos capacidade para recuperar o impulso da nosa industria,
perdemos a capacidade de ser unha forza inversora no campo de enerxía, é dicir, non é capaz de loitar decididamente contra o abandono do territorio e a pérdida demográfica que temos, que é enorme, eu insisto, é o principal problema sí, que temos. Tal vez, e fronte se me permites, eso, porque eu, digamos que fago papel a veces sí, de analista na prensa ou en donde seña, ¿no? Entonces, digamos que podo describir a situación pues, como tío fa, ¿no? Ora, cando eres o secretario xeneral do principal partido da oposición, sí, e o mismo vale pois, para AGE e para o Bloque, pois existe outra responsabilidade que é de plantear unha alternativa. Eso quere dicir, oiga, nosotros faríamos isto, isto e isto, sí, bueno, eso, e estamos dispostos a facelo con estos e con estos. Isto, que pode parecer moi simple, eu creo que non está tan claro para o común do lector posible dese goberno alternativo, e creo que sería importante deixalo moi claro e ter mecanismos de control do goberno moi fortes, e incluso, porque non, a mí non me parecería mal que houbera a técnica inglesa dos gobernos na sombra, non? Sí. É dicir, é verdad que unha oposición tan fragmentada, pois isto é máis complicado, porque cada partido teria que facer o seu propio goberno na sombra, non é como o sistema electoral mayoritario inglés que permite isto, ¿no? Pero sí, en todo caso, pues afirmar esto é reversible. Por tanto, nosotros, no caso de que ganemos, vamos a hacer esto, esto y esto, esta ley electoral non vai a perdurar, este, o peche desta, desta hospital, aquí todavía non se atreveron, pero sí están en mecanismos de auxiliar de gestión clínica, de privatización da sanidade, etc., etc. Bueno, todo isto, creo que hai que ben entendo. Quero dicir que, sin lugar a dúbidas, quero dicir, cando hai un plantexamento sobre a sanidade pública, a cidadanía tamén que nos está vendo que o PSOE, o BNG e AGE están na mesma posición. No, dice, hai moitas cuestións nas que coincidimos plenamente. E hai outras nos que tamén... Pero significación, entón, o mellor. Bueno, pero non é cuestión de significación, a xente non lle é tonta, non? E, por tanto, sabe que se efectivamente, en canto a defensa da sanidade pública, coinciden ambos os tres partidos, pois faz unha composición de lugar de que pasaría se estuveran conformando o goberno eses ou outros, non? Que responsabilidade tamén ten o PSDG? Eu falo do PSDG para non darlle leccións a ninguén, nin o BNG, non teño por que darlles, ademais. Pero que é o que nós temos que facer? Primeiro, eu cando a primeira vez que estuve co presidente da Xunta, que foi fai 3 meses, eu, como quen dice, son un recién chegado, non? Supoño pois que nese sentido a todo mundo lle compre aprender moito, non? Pero no meu caso, que foi o plantexamento que lle fixen ao presidente da Xunta? Mire vostede, eu tamén ofrezco un pacto a vostede, ofrezco un pacto nas cuestións nas que creo que son prioritarias, que sexa necesario que vostede, cando vai fora a discutir a Madrid, non pode ir solo avalado polo seu partido. Eu dixenlle, ofrecemos un pacto na política agraria común. Nos estábamos dispostos a contradecir o que podía decir o noso partido en Andalucía por defender os intereses de Galicia. O Partido Popular non ofreceu ninguna alternativa a eso. Dixo que a política agraria común xa tiña consensuada. Xa vemos cal é o resultado da política agraria común, que vai ser para os próximos 6 anos a política agraria común que ten pactada o Partido Popular. Que quedarse igual que estaba. Fronte a outros países, como fai Francia, donde pega un xiro de 180 grados e di, non, eu vou apoiar que a política agraria común a aqueles que viven do campo, non aqueles que son terratenientes no campo, pero non producen beneficio no campo. Nos ofrecimos ao Partido Popular, sabendo que tamén os outros partidos podían opinar e para xerar un espacio de consenso, oi, vamos a consensuar a nosa posición en canto á reforma local. O Partido Popular di que xa ten consensuado todo. E, sin embargo, ten un doble discurso. En Galicia dice que está en contra da reforma local, pero en Madrid vota a favor desa reforma local. Nos lle plantexamos, oiga, consideramos que Galicia é un territorio enerxético. Xa non estábamos planteando ningún tipo de tarifas distintas por territorio, pero Galicia é un territorio enerxético, sí ou non? Poñamos en valor ese territorio enerxético para reindustrializar Galicia. Creo que ese escenario que se pode compartir entre a oposición tamén é necesario trasladalo hacia o partido que tenga a responsabilidade de gobernar para saber que escenario quere, non? Por tanto, eu que creo? Que o futuro nos dirá por onde discurren as cousas, non? Pero eu creo que xa xente sabe perfectamente que a posición na que estamos os partidos da oposición é unha posición na que moitas cousas estamos de acordo. Pero cal é o plus que temos que lanzar para entrar en fase de gobernabilidade? Ser capaces tamén de atraer a persoas que, lóxicamente, podan entender que estes conceptos que estaba dicindo, a modo de exemplo,
poden ser compartidos tamén por esa cuestión, non simplemente pola suma, si me permites, non solamente pola suma dos partidos. Esta non é unha situación tan extraordinaria, porque esta non é unha situación normal, non forma parte da política que vivimos nos últimos 30 anos, porque o impacto da crisis é fortísimo, hai unha especie de revolución conservadora que está afectando as bases da vida do común da población. Entón, creo que sería agora máis necesario con Ceferino Díaz, do que no seu momento, pues, moi amigo, pues, sempre decíamos, hombre, un alternativo de goberno ten que dar 10 puntos, non un libro con 300, nin con 100, senón 10 ideas clave que todo o mundo entenda, que sean claras e que sean compartibles, o sea, ese mínimo común denominador. Eso creo que tal vez sería importante. E a segunda cousa que sería importante sería facelo con decisión, porque Galicia, eu a impresión que teño é que a dereita é dura e a esquerda blanda. É dicir, que cando goberna parecería como que lle concedese a dereita o que non debe. E claro, hai experiencias pasadas que tal vez non seguiron ben por esta, non diría filosofía de fondo, por esta actitud, porque eu creo que case máis un... Esa credibilidade hai que recuperarla. Sí, pero non só que, sino a idea da decisión, de que un futuro... Chegar e tomar as decisións. Chegar, tomar as decisións, saber o que un quere facer e tomarlo con decisión. Vostede por que cree que o bipartito non reeditou, ou porque non rendabilizou o que é o goberno durante 4 anos? Cal cree vostede que pode ser a idea que teñen os cidadáns de por que non se reeditou algo cando o tradicional é que efectivamente al menos 2 legislaturas un goberno se manteña, inda que sea en coalición. Por que? Bueno, non, pregunto eu. Eu na miña opinión, por 2 motivos. Unha, as divisións mutuas e internas que evidentemente soubo e se expuxeron ante o público de modo moi descarnado e iso non pode volver a pasar. E a segunda, eu creo que este aspecto, certa condescendencia ou inmadurez no uso do goberno. Mire, eu poño un exemplo. Cando eu cheguei á Diputación no ano 2007, a pregunta que se me facía durante o primeiro ano era que tal nos levábamos o Bloque Nacionalista Galego e o PSDG. Esa pregunta durou, bueno, non digo un ano, foi, eu creo que durou menos de 4 meses. Cando lle trasladamos á opinión pública na provincia de Lugo que efectivamente éramos 2 partidos distintos, e que, portanto, podíamos ter discusións políticas e posicionamentos políticos distintos, pero que cumpríamos un programa de goberno de forma estricta, e cando o afrontamos de forma pública, sin ningún tipo de rubor, e sin ningún tipo de presión interna, a xente o entendeu perfectamente. Esa madurez tense que chegar tamén, non solamente cando un está gobernando, sino tamén na oposición. E para iso, o que require tamén é que a oposición traballe en clave constructiva, non? Que determinados debates se aborten porque non resulten idóneos para tratar e porque non é o esencial do que é a acción política no que este na oposición para trasladar á ciudadanía de que é posible gobernar. Eso podrá chegar ou non. Eu vou a traballar para que o Partido Socialista teña moitos réditos electorales, o decía antes, e non me preocupa, non? Despois os votantes decidirán. E para iso, eu creo que para que chegue esa situación, si chega, eu vou a traballar para que o Partido Popular non siga gobernando este país, porque me parece que o está levando á ruína en todos os termos, en termos de deuda pública, de esperanza de país, de demografía. Estamos camiño, probablemente, co tempo se verá, pero eu creo que a etapa Feijó é a peor, a máis oscura, a máis negra da etapa dos últimos 30 anos en Galicia. Pero eu vou a traballar para que así sexa. Ahora, para que se den esas cuestións que vostede apuntaba, hai que traballar moito máis todavía. Moito máis. E cada un dentro do seu partido para efectivamente que se traslade esa sensación de confianza que todavía non temos. Nos guste ou non, non temos ainda na maioría do electorado esa confianza. E hai que traballar por conseguila. E para iso hai que abrir os espacios e non pechalos. E, portanto, hai que establecer fórmulas donde esas cuestións que todos rexeitamos cada vez as comparta máis xente. Para iso hai que xerar a confianza. Todavía non a temos. Portanto, a pesar de que eu coincida con vostede en ese plantexamento que facía, todavía non está iso preparado para que así sexa. Quedanos 3 anos. Vamos a traballar. Señor Besteiro, fóxenos moito tempo xa. Pois xa acabamos. Xa falamos moito. Está por aquí Millán e Sara. Imos falar agora do futuro da socialdemocracia en Europa.
hai futuro para a socialdemocracia? Eu creo que sí, eu espero sí. que sí, eu traballo para que así sexe. Bueno, pois agora vamos a ter moitas gracias por estar aquí hoxe. Foi un verdadeiro prazer, non sabe como lle agradezo que me teñan invitado. Desexarlle moita sorte para o futuro e agardamos volver a telo por aquí. Seguro que a miña sorte será a sorte de moitos galegos, estou convencido. Bueno, pois con esas palabras. Muchas gracias. Corazón, bueno, pois imos agora a ver unha pequena peza de Sara Torreiro, que estivo na Conferencia Nacional de Anova o fin de semana pasado, e xa se sentan agora con nós, tanto ela como Millán, para, xunto con Antón, debater sobre o futuro da socialdemocracia en Europa. Estamos agora con Paula Vázquez Verao, secretaria de Organización de Anova. Contábanos os teus compañeiros, bueno, Yolanda, Antón, Rafa do Pico, que baixa participación, a que imputas ti esta EIVA, por chamar de algún xeito? Sí, ben, baixa participación, pero dentro dun proceso participativo que comezou con asembleas territoriais, nas que hai 50 asembleas, as asembleas debatiron sobre o programa, aportaron a medio cento de achegas que se incorporaron, en esas asembleas a participación sí foi moi relevante, eu destaco e teño previsto presentar un informe na Coordinadora Nacional sobre isto, entón isto só un chanzo máis, non é que só tivéramos esta conferencia para debate do programa, tivemos asambleas previas e imos ter un referendo no que ademais das alianzas pois se ratificará este documento. Como analizas ti o ambiente da asemblea? Bo, participado, agradable? Sí, unha asemblea normal, con discrepancias en puntos, que é normal, incorporáronse unha serie de achegas, outras non, porque se consideraba que non se integraban neste tipo de programa que estábamos deseñando, pero un ambiente totalmente normal, agradable, participativo, que sempre se pode participar máis, pero penso que o proceso foi tremendamente participativo e eu estou satisfeita. O portavoz de Anova Horizontal, Rafa do Pico, comentábame que el opina que a desmobilización se debe a que, bueno, que non está nas bases do espírito fundacional da Anova, da primeira asemblea, que a xente quer outro xeito de facer as cousas. Ti que opinas con respecto a isto? Sobre Anova, eu penso que estamos camiñando, estamos construindo esa organización que dixemos que viñamos a construir, que é un reto moi grande, porque dixemos que queríamos ser a ferramenta do nacionalismo galego para o novo ciclo histórico. Eso non se fai nun ano e medio, en dous anos, contando dende cando empezamos o proceso do novo proxecto común. E, en fin, eu penso que imos consolidándonos como organización e que hoxe dimos un paso moi importante, fixemos colectivamente e cun debate moi intenso dende setembro un programa para as eleccións europeas. Non teño moito máis que dicir, non descoñezo que a Anova Horizontal, en Anova somos unha organización política na que, aínda que na última Asamblea Nacional non votamos especificamente a militancia única, si é unha organización política de participación individual. E penso, ademais, persoalmente, que debemos camiñar cara moito máis alá, que eso debe ser consolidado e debe estar establecido nos estatutos. De feito, xa aprobamos na primeira Asamblea Nacional camiñar cara unha militancia inclusiva. Penso que o estamos a conseguir. Graciñas, Paula. Nada. O outro sigue de parvos. Bueno, pois xa están por aquí Millán e Sara. Bueno, perdonade, tivemos algún problemiña co pinganillo. Xa están por aquí Millán e Sara, moi boas noites. Sempre temos algún problema, pero bueno. Sí, bueno, pero sempre se vai salindo. Dalle, moi boas noites. Dalle realismo, non? Claro. Moi boas noites, Millán. Que tal? Ben, moi ben. Gustou a entrevista. Gustou a entrevista. Sí, ben. E Sara Torreiro, moi boa noite. Boa noite. Vimos agora a túa entrevista aí na Conferencia Nacional de Anova. Moi ben, non? Bueno, fixos que se puido. Bueno, os parabéns. Obrigada. Bueno, pois vamos a abrir este segundo bloque do programa, despois da entrevista con Xosé Ramón Gómez do Esteiro, para centrar un poquinho no que pode ser o futuro da socialdemocracia, non? En Europa, porque é certo que a crise, de alguna maneira, desdibullou o perfil do que no Estado español conhecemos como Partido Socialista Obrero Español, en Francia Partido Socialista Francés, etcétera. Estamos vendo como tamén estes partidos, de alguna maneira, cando estiveron no goberno e agora tamén olan en Francia, de alguna maneira están nesa roda das políticas da Unión Europea. Bueno, para comenzar, como vedes vos o futuro da socialdemocracia en Europa, tendo un pouco en conta estas premisas? Bueno, eu creo que, bueno, cando remataba o século XX, non? Nos 15 países da Unión Europea, 11 estaban gobernados unidiamente por dirixentes dunha ideoloxía socialdemócrata,
a socialdemocracia pulsa anunciou ese novo tempo, non, por decirlo así, de representación dunha nova esquerda que conxugaría o socialismo coa liberdade, non, en liña pues, cos programas da Internacional Socialista. Bueno, fronte aos errores, non, dos partidos comunistas que parece que retraían o tema da liberdade. Posteriormente chegou a terceira vía, con Blair, Giddens, que, bueno, en realidade, eu creo que quixo ser un camiño intermedio entre o liberalismo e a bella socialdemocracia entre guerras. Visteuse dunha suposta modernidade, e mesmo xogou con ideas da dereita, eu creo, facéndoas pasar por progresistas, non? Bueno, sacudeuse un pouco os lazos co marxismo. Bueno, ao final, eu creo que quedou un pouco reducida a desregulación, o recorte de dereitos dos traballadores, dese estado do benestar, a reducción de impostos, que ao final sempre acaba beneficiando os máis ricos, privatización de empresas públicas, favorecendo pues, a burguesía e as élites financeiras, pues, unha política exterior moi agresiva, protagonizada, pues, non sei, en última instancia pola guerra de Irak, que foi a última gran matanza pues, colonial, non? Entón, hoxe en día case non quedan países europeos dirixidos pola socialdemocracia, non? Entón, bueno, eu non sei, eu vexo a socialdemocracia pois un pouco prisioneira da súa propia renuncia a mudar as cousas, sobre todo no eido económico, non? Eu creo que sobre todo máis nos países do sur foi unha ideoloxía que cedeu á vontade da burguesía e das grandes finanzas internacionais e que, bueno, culminaron esta transformación converténdose precisamente igual no que non querían ser, non? En muletas do propio sistema. Uh-huh. Bueno, creo que Sara apunta ben, apunta moitas cosas na introducción. É certo que, bueno, sempre que hai unha crise cíclica do capitalismo, a socialdemocracia vese afectada por, bueno, entra en crise tamén, non? Pero bueno, xa chegando aquí a, bueno, acercándonos ao máximo tempo, eu creo que xa tampouco a terceira vía un pouco, Felipe González foi xa un ariete desa terceira vía que representaba Blair, non? Na época, bueno, coincidiu que a época de Thatcher e do auxe neoliberal, e xa aquí, no Estado español, co tema da introducción na Unión Europea, Maastricht, ou as reconversións e todo eso, xa aí empezou un certo declive da, o sea, desfiguración do que é a socialdemocracia. Eu creo que hai que empezar a diferenciar o que é a socialdemocracia nominal do que é a socialdemocracia auténtica. E creo tamén que a socialdemocracia... Que hai que diferenciar aquí? Digamos que hoxe en día os partidos nominalmente socialdemócratas, como é o Partido Socialista Obreiro Español, como é o Partido Socialista Francés, como é que ahora está en franca decadencia e descomposición, o PASOK en Grecia, ou como son... pois realmente xa non son partidos socialdemócratas, aínda que, bueno, si as súas bases sociales, si seguramente moitos dirixentes teñen esa vocación e si crean realmente nos principios da socialdemocracia, pero é patente que son, o que dicía Sara, non, presioneiros dun sistema que... E, bueno, eu creo que tamén a disputa dos espacios simbólicos e todo, é dicir, moitas veces referímonos a Olof Palme, non? Como un referente da socialdemocracia, pero temos que recordar e lembrar que ese señor, entre outras cousas, non só facía unhas políticas progresistas para as maiorías, correctoras do capitalismo, no aspecto económico, eso, igualitaristas, etc., sino tamén no plano simbólico, él, por exemplo, apoiaba sin ningún tipo de medo, por exemplo, a vixencia da Revolución Cubana, eso xa é imposible, era antiimperialista, apoiaba o principio de autodeterminación do povo palestino, é dicir, tiña posicións contundentes e claras nesas cousas, eso xa é impensable, non? Uh-huh. Impensable, xa era impensable ver a Felipe González neso, e cando Zapatero fixo algún guiño, poñamos por caso, aquela vez que se puxo o pañuelo palestino, a que lle caeu, non? Que é dicir, Sí. Que non é só o aspecto formal, sino tamén na disputa simbólica. A socialdemocracia está completamente desfigurada. E o que vemos co PASOK en Grecia, bueno, se aquí chega a pasar, se isto se sigue deteriorando, pues podería ser un camiño, ainda que seguramente
o PSOE teña moita máis tradición e moito máis aguante máis que o que en Grecia, non? E hoxe en día quen está representando esa línea, ainda que bueno, é anticapitalista, máis radical, etcétera, etcétera, pois collendo ese espazo en Grecia, Siriza, que ten opcións, moitas opcións de chegar ao goberno, non? Hai outros que recollen ese espazo, digamos. Sí, sí, sí. Entón, como ves ti o futuro da socialdemocracia no, no marco europeo? Eu moito intereso que eles decían, que basicamente concordo, non? Eu pensaba, mentre escoitaba a Sara, eu por edad, acordo-me que os partidos comunistas eran os partidos importantes en Europa, o Partido Comunista Francés, o Partido Comunista Portugués, o Partido Comunista Italiano, na oposición antifranquista, o Partido Comunista Español, e os partidos socialistas, pues, bueno, eran relativamente, eran débiles, en realidad. E foi despois, non? Nas décadas seguintes, que empezaron a alcanzar esta hexemonía do espacio da esquerda. Non? Bueno, hoxe é obvio que, como vexo a socialdemocracia, mal. Mal, está, está mal, está fatal, está claro que, e polos motivos que les mencionaba, efectivamente. Quero dicir que hai unha cercanía ao proxecto liberal, a xenda de Redder, non? A xenda de 2010, que todavía volveu a firmar agora contra o seu propio partido en coalición con a CDU. Blair, creo que o caso de Felipe González é distinto, porque... Colle coa transición, non? Claro, porque, aínda que é, efectivamente, a política macroeconómica, efectivamente, é moi similar. Pero, que a diferencia é que aquí, o período de Felipe González, como en Galicia Fraga, coincidiron con o momento de montaxe do Estado de Bienestar, de creación de institutos, de hospitais, etc. Entón, na imaginación popular, digamos... Creo que él foi o que fixo... Claro, así como Blair ou Redder, ou tal vez agora Hollande, non sei, isto pues, fa unha política de desmontaxe, na imaginación popular, nas representacións simbólicas que decía Millán, en España o PSOE está asociado á construcción do Estado de Bienestar. Entón, eso creo que crea un matiz distinto que lle dá máis aguante de momento. E esta posibilidad que apuntaba Millán, o que lle aconteceu, o pasou en Grecia, vedelo como a posibilidad de que aconteza isto aquí no Estado Español, ou é unha cuestión máis ben grega, que o sistema político español impide... Como vedes? Vou dicir que... que dado que na representación popular claro, o Partido Socialista pues, está asociado a isto, pues isto lle dá un certo aire, un certo aguante. Eso é o que lle dá esa resistencia. Eso, ¿no? Están hipotecando, ahora, por ejemplo, por canto tempo? Esa é outra claro, cuestión. Eso é o tempo, depende da evolución da situación social, pero, por exemplo, o tema do artigo 135 da Constitución, a imposibilidade de levar a cabo políticas sociais, digo, a nivel macro, non? Non digo nos concellos, ou que falaba antes o presidente da Diputación, a nivel local, que se poden facer políticas, en certa maneira, progresistas, temas de parques, temas de política de cercanía co cidadán, que sí que hai un cambio evidente co que representa a dereita, non? Pero a nivel de gobernar un país, como, bueno, un Estado español, un goberno español, ou noso país, ou tal, hai unha certa imposibilidade para cuadrar o sea, no tema tributario, no tema... Despois está o tema das relacións laborais, a agresión do capital o traballo, non? Que digamos, que está completamente indefenso. Pero eso tamén lle pasa aos sindicatos, non? Os sindicatos, eso trasládase tamén á súa posición. Pero bueno, que fale Sara aquí. Temos que facer claro, un debate sobre o tema dos sindicatos algún día. É interesante. Bueno, o marche das excepcións nórdicas europeas, non? Que foron quen de conxugar pues, avanzados sistemas de protección social co propio capitalismo, non? Ben é certo que nos países do sur bueno, a socialdemocracia basicamente sirveu como, bueno, como un balado, non? Para acalar os temores revolucionarios e mesmo como un muro protector dese propio sistema capitalista. E comentado a Millán o tema do emprego e é certo que pois, o PSOE, a súa visión e a súa práctica eran pois, unha socialdemocracia liberal, quero dicir, precariedade de condicións laborais dos traballadores, cada vez contratos máis temporais, permitindo que a economía nacional estivera en mans deses mercados. Eu creo que ese foi outra das eivas
da socialdemocracia, non? Sustituíron o concepto de capitalismo polo concepto de mercados, que parece que é algo como abstracto, dicir, non ten nome, non ten responsables, non ten beneficiarios, pero ao final pois non deixa de ser o mismo, non? Entón eu creo que pois efectivamente a socialdemocracia renunciou, como xa decíamos antes, a esa ideoloxía de esquerdas. E logo está a cuestión de que na cumbre do G20 en Londres elaborarase unha lista de paraísos fiscais, na que se falara de sancións para dificultar a súa actividade cada vez máis, non? Pero, bueno, obviamente, a socialdemocracia cedeu completamente a dereita económica, esqueceuse desa lista de paraísos que se fixou no G20, e eu creo que pues, casi o último capítulo da rendición absoluta, quer dizer, unha rendición sin matices. E a socialdemocracia europea optou nos países nos que gobernan, que cada vez son menos, pois, de aplicar esa política na que os pobres teñen que pagar, bueno, os pobres clase media, non? Pois teñen que pagar as débedas e os excesos dos ricos e do capitalismo, como prefira a socialdemocracia chamarlle, dos mercados. Krugman falaba da fada da confianza, e parece que tamén a socialdemocracia nos fala disto, non? Que con sacrificios e recortes sociais, pois, reducindo a débeda soberana de cada país, de novo, os especuladores e os empresarios volverán a ter confianza, volverán a invertir. Quero dicir, é unha dinámica perversa na que, ao meu xeito de ver, a socialdemocracia caeu. Uh-huh. Hai unha frase que sempre di Antón, que estamos no medio dunha crise que vai gañando capital, non? Máis ou menos así, sí. Como a formulas. Sí, de todos modos hai aspectos que vayan, vamos a ver, así rebobinando, non? Sí. A embaixada norteamericana nominou a Felipe González e o seu equipo como os xóvenes turcos, facendo a relación con Ataturk en Turquía no principio do século XX, como un proxecto de modernización española. Nacionalista, digamos, ou patriótico. Como un proxecto de modernización español. Nacionalista no sentido americano, digamos. Que quería sacar un país, digamos, do atraso. Do atraso da ditadura e leválo a Europa, etc. Eu creo que esa cualificación está bastante cerca da verdade. E hai unha política económica bastante consistente en todo o período democrático desde Fuentes Quintana na OCDE, unha política macro, coa diferencia despois, digamos que isto foi teorizado por un dos ministros socialistas, a diferencia era que a esquerda, digamos, invertía máis en gasto social, cousa que a dereita non facía, pero, digamos, dentro dun cadro macroeconómico, isto é similar. Bueno, este é un tipo de cuestión. Despois, hai outro tipo de cuestión que é a famosa desaparición da clase obreira. É dicir, hai culturas políticas que tal vez están en trance de debilitamento, disolución, de desaparición, etc. En parte porque o suxeito social, económico e político, isto que era constitutivo desas culturas políticas, el mismo está nun proceso de dilución enorme, non? Cando un ve as películas de Ken Loach, a última, non acordo como se chama, 1945 no, pode ser, porque o que narra é unha gran película. Produce moito. Que é unha gran película que o que narra é, pois, despois da Guerra Mundial, cando os robistas ganan as eleccións, toman o goberno e construyen o sistema de saúde británico, nacionalizan a electricidade, etcétera, etcétera. Cosas que hoxe efectivamente parecerían impensables, insólitas. Isto é impensables. Pero o tema de fondo está en que, claro, isto tiña que ver con cultura sindical e obreira, de fondo, en particular, no caso inglés, a forza de choque eran os mineiros, e todo o mundo sabe que Margaret Thatcher quebrou isto. Rompeu-nos baixo a amenaza militar. Hai un libriño dun, por certo, un rapaz moi novo, 30 anos ou así, Owen Jones, que se chama, que fala de como ahora se caricaturiza a clase obreira e, en realidad, se tende prácticamente na cultura de masas a facer homoxénea clase obreira co que aquí chamaríamos chonis. E calés, e canes, sí, e canes, non? É dicir, como hai unha tendencia, digamos, a que os rasgos, os trazos culturais tradicionales da clase obreira, que incluían o concilio político, non tal vez tanto no caso galego, español, por falta de cultura política, salvo no País Vasco, en Cataluña, Andalucía, etc., pero tamén rasgos de unha moral de traballo, de solidaridade, bueno, de unhos trazos culturales que, entretanto, desapareceron. Non obstante, Owen Jones dá a cifra de que o número de teleoperadores que traballan neste momento no Reino Unido é equivalente ao número de mineiros.
É dicir que hai unha nova clase obreira que se está no sector servicios, en hostelería, en operadores con condicións de traballo moi malas, pero que non teñen... Pero ten a dificultade de unirse pola propia fragmentación do traballo. Claro. Despois, hai outra cousa que lle afecta, evidentemente, aos partidos socialistas ou socialdemócratas, que é a cuestión da ética na política, non? Os casos, o sea, eso dá conta de como foron cooptados polo poder, polos poderes económicos. Eso a xente veo, non? No, pero, sin embargo, indo a casos concretos. Por exemplo, vimos o caso do Dominique Strauss-Kahn e todo este tipo de cosas, pode ser un caso illado, non? Bueno, o sea, ten outros componentes de Almunia, temas... Almunia, europea... Pero, digo, a nivel eso de corrupción, o sea, teñen os aparatos están inzados de moitos casos de corrupción, e despois os aparatos dos partidos, destes partidos, que son partidos de poder, tenden a pechar o debate político, a ter marxinadas as militancias internamente e aproveitarse desa despolitización que hai e desa deixadez de funcións cidadás que hai en moita xente e a usurpar, a eles simplemente, eles se lo guisan e eles se lo comen e iso repercute na confianza na política, ¿no? O sea, na confianza nos políticos e na política, ao fin de contas, que é o máis perigoso. Sara, que ven o Vítor xa das por aí xa. Home, eu, así por concluir un pouco, non? Eu penso que a socialdemocracia non tivo que soportar as campañas de descrédito que tiveron que soportar os anticomunistas, tampouco tivo que pagar os platos rotos da URSS, é dicir, non tivo que xestionar ningún tipo de esas situacións complicadas, non. E aínda sen nada diso, pois eu creo que está nunha situación de crise completamente aberta, bueno, eu creo que a socialdemocracia histórica morreu, pero, ollo, eu creo que tamén estamos nunha situación que é a situación idónea para reformular conceptos. Quero dicir, a socialdemocracia ten cousas boas, pódese ver nos que xa citei países nórdicos. É certo que para chegar a iso as sociedades teñen que ter un compromiso cunha burocracia eficaz e cun montón de cousas que leva aparellado todo eso, pero que se pode facer? En canto a internacional socialista, bueno, pois eu creo que son un viveiro de socialdemócratas un pouco derrotados, incluso de neoliberais nalgúns sitios, con un discurso progresista moi vago e que prácticamente tampouco se concreta en accións de goberno. Entón, eu creo que si lle puidera facer algunha pregunta a esta internacional socialista, eu preguntaríalle pues, se a súa vida socialdemócrata non lle parece un pouco fracasada. Vale, eu, para rematar, gustaríame, porque teño anotado, porque o traía, lino antes de vir, ¿no? Que para mí foi un moi bon artigo que li na revista Sin Permiso, que se titula Reino de España, hace falta un partido socialista, ¿no? E a tese, bueno, ven a falar de todo isto que estuvemos falando, e da necesidade de reconstruir, seguramente, no conxunto do Estado, pues, unha forza que aglutina, de novo, as clases traballadoras, e que recupere un papel protagonista central, digamos, de esa capacidade da que falabas ti antes na entrevista, de recompoñer alianzas, coa vista posta, seguramente, ao futuro, hacia unha crise social, a necesidade de crear unha forza, digamos, de unidade popular, por chamalo así, con outras forzas que haxa para darlle unha saída a unha crise tan profunda dentro do marco da Unión Europea ou a saber por onde vai sair. O sea, da necesidade dun Partido Socialista de verdad, ¿no? Do tipo Allende, estas cousas. Algo así. Bueno, algunhas alianzas parece que se están cociñando e que se están falando cousas. Seguiremos vendo nos próximos. Era recomendar o artigo, para quen queira lelo. Bueno, pois saben agora, Vítor Xadas, antes unha pequena tamén entrevista da nosa compañeira Sara Torreiro con Rafa do Pico. Estamos con Rafa do Pico, portavoz de A Novo Horizontal. Contanos, Rafa, como foi para ti a Asemblea? Bueno, a Asemblea, quero dicir, dende logo o nivel de participación foi moi baixo. Quero dicir, isto evidentemente reflicte un problema, non? É dicir, eu creo que independentemente das impresións que se saquen sobre o resultado dos debates ou non, o feito de que nunha conferencia participe pois aproximadamente menos do 20% da militancia, quer dizer, dende logo ten que ser visto como un toque de atención, non? É dicir, eu dende logo penso que o proceso
no que se pensa este tema das eleccións europeas, o baleirar de contido político, o baleirar de nivel de discusións, este tipo de encontros, é dicir, que se podan tomar realmente decisións que marquen, é dicir, non só a respeito de cuestións programáticas, sino tamén a respeito de cuestións da política de alianzas ou do funcionamento da propia nova, evidentemente inhibe a que pois unha parte da militancia considera que non é útil desplazarse a participar nun foro, nun ámbito no que non se van a poder tomar as decisións realmente importantes, non? É dicir, eu penso que isto debe ser tomado como un toque de atención serio a respeito de como se están facendo as cousas agora mesmo na Nova. E non pensas precisamente que ese confronto entre, bueno, os chamados críticos, a Nova Horizontal e unha liña máis oficialista, pois pode ser unha das causas desa desmobilización militante? Non, eu penso que non. Eu penso que non é a sensación de confronto que rexeita a xente. Eu penso que é a sensación de ir a sitios ou tomar parte en reunións nas que non se decide nada ou nas que ali ou que ali se discute despois non é executado, porque a execución última das decisións e dos acordos verdadeiramente importantes dependen de outras instancias que non son a instancia asamblearia, a instancia na que participa todo o mundo. Iso é o que desincentiva a participación da xente, non que haxa unha confrontación entre sectores. Cara que debe camiñar a Nova, que punto reformularías ti? Eu creo que a Nova debe retomar o espírito da Asamblea Constituinte. É dicir, a Nova ten que empezar a practicar aquilo que di nos seus textos e aquilo que inspira supostamente o seu espírito. É dicir, entón a Nova, é dicir, ten que empezar a practicar realmente, é dicir, pois, unha toma de decisións asamblearias de abaixo arriba, é dicir, tomar dende logo un espírito moito máis cooperativo e dende logo, é dicir, pois, non reproducir as dinámicas de partido clásico, do peor dos partidos clásicos que se dan no seo da nosa organización, ese é o camiño que se debe de tomar. Xa falando un pouco máis das europeas, pero os pregunto che o mesmo cos teus compañeiros, como vestío da fronte ampla da esquerda rupturista? Bueno, dende logo é un panorama sumamente complexo e complicado, non? É dicir, porque ademais para procesos de fronte ampla non é só necesaria a vontade dunha parte, sino a vontade de máis partes, non? É dicir, eu creo que desafortunadamente todavía no día de hoxe, na maioría das organizacións políticas partidarias priman máis pois bueno, necesidades internas ou puntos de vista que teñen máis en conta as necesidades da organización que as necesidades do proceso. E entón, dende ese punto de vista, todo o que son as negociacións de cara á conformación dunha fronte ampla para as eleccións de maio, cir, se ven complicadas por eso, alén de que, cir, nos puntos programáticos concretos, está claro que fai falta avanzar moito. É dicir, nomeadamente, fai falta tamén que, cir, que por parte desa esquerda que se chama federal ou desa esquerda non nacionalista atuante na Galiza, cir, haxa un recoñecimento máis evidente e máis consecuente de todo o que significa o dereito a decidir e o dereito de autodeterminación e a soberanía dos povos. É dicir, eso falta. E falta, por outra parte, dicir, máis vontade de realmente abrir procesos que trascendan o ámbito das organizacións políticas para ser capaces de chegar a procesos reais de mobilización social e que se trasladen en candidaturas que sexan máis que a suma de determinadas partes da organización política, sino que sexan un proceso moito máis amplo, non? Ainda que creo que hai pasos que se están dando que axudan a, en eventos vindeiros, evolucionar cada ese tipo de formulacións. Veciña, Rafa. Nada, veciña, Sabas. Como sempre, por aquí, Víctor Xadás, moi boa noite, Víctor. Boa noite, Aurelio. Bueno, temos alguna última hora, non? Sí, vimos de coñecer fai nada que o PP votou abaixo a proposta do PSOE de retirar a lei do aborto con 183 votos en contra e 151 a favor desa proposta e 6 abstencións. O sea, o PP conta con 185, se mal non recordo, polo tanto, liña dura, basicamente... Todos en fila. Todos en fila, a porque votar. Ademais era unha votación secreta, ¿no? Grado, sí. Claro. Bueno, pois nada. Hecho que hai un novo ataque aos dereitos das mulleres, un novo ataque á democracia directamente xa. Aproveito a ocasión para que os que non puidera desvelo, pois aí dentro da páxina web hai un sitio que pon o debate, igual que a Fuz de Sonora e outras cousas, e aí pois hai un debate. Eu creo que foi o 19, bueno, hai un debate sobre a lei do aborto que tivo as 4 voceiras aquí dos grupos parlamentares no Orre. Que nos traes, Víctor? Contanos. Bueno, pois xa que falamos sobre o tema da crise da socialdemocracia, intentei buscar algo, mas, bueno, non hai moita cousa, non vin tal. Pero empezo cun chico que é un tanto paradigmático,
que de Martín Schulz o... Que é Martín Schulz? O portavoz, o candidato do PS europeo, o sea, da socialdemocracia europea a nivel tal. Candidato? Para o Parlamento Europeo. E empeza con... tiña un chío en castelán, ademais, que decía que felicidades ao goberno barra povo español por concluir o programa tras 18 meses. Anima a España e a seguir coas reformas e a tallar o paro. O programa, que programa se refire? O programa de Rajoy, o programa de recortes, de austeridade, isto é socialdemocracia, ao fin e ao cabo. Bueno. A pata esquerda neoliberal, por decirlo de un xeito. Antes o estábamos analizando e ti xa, con este chío que nos traes, xa non lo deixas un poquito máis claro. Xa, é terrible. Si, prosigo cun chío de Daniel Bernabé, que di que a crise, como está preparada, a terceira vía como desguace ideolóxico da socialdemocracia, previamente a desguazar directamente o estado de bienestar. O sea, o estado de bienestar. Básicamente, falaba antes con Millán, fora de cámara, e decíame que non se pode facer ningún chiste, non se pode facer ningún comentario, porque é tan acertado que nin, non hai nada que dicir ao respecto. E prosigo cun chío de Carolyn Redd, que fala sobre como se blindaron os poderes dos xuíces e tal, que di que nas últimas dúas décadas a socialdemocracia lexislou para que sexa imposible culpar a un xuíz de abuso de autoridade. Os xuíces teñen poder total. Aquí xa... Bueno, xa, aí xa entra noutro terreno, non? Xa entra noutro terreno, xa non é a crise, xa é como lexislamos, como lexisla a socialdemocracia ás veces, e... Bueno... Que un xuíz teña poder total, non sei hasta que punto é boa cousa. Uh-huh. Non sei. Sigo cun chío de Álex Vilanova Plá, que di que a França de Hollande, o espellismo da socialdemocracia española, arrastrándose polo fango do conservadurismo francés. Sí, porque nin isto lle saliu ben. Cando foi a campaña electoral en Francia, o Partido Socialista puñou como exemplo, e, bueno, xusto na semana en que máis se falou da súa vida privada e persoal, foi a semana na que meteu un recorte tremendo, sí. Do cal non se falou, falouse da súa vida persoal, pero non se falou nada do que realmente importa de Hollande, xa. E polo cal todos os coñecemos que é ser presidente de Francia. Pero tamén, tanto igual a Francia, como igual a Alemania, co SPD pactando con Merkel, recortes, bueno, todas estas cousas. Partido Democrático en Italia, que xoga un poquinho esa PD, función sí, tamén. Pero é o que resta, as veces. Pecho cun chío de Ximena González, que parece ser que xa está abonada a miña sección. Sí, está abonada, É con cariño, xa Ximena, sabe. Ximena, tes enchufe, me parece, Un pouco, a mellor. Un pouco. Deixo un chío que ao mellor besteiro debería ter escoitado, máis xa marchou, que di que o... Bueno, pero seguro que veo o programa despois, para ver o que se falou despois. Xa, o PSDG de Ourense pide no Carballiño exactamente o mesmo co PP Municipal de Ourense sobre os orzamentos do 2014, que se mostrasen e tal. Bueno, linha noticia por riba, non sei exactamente como era exactamente, mas ao final os dous fan o mesmo. Creo que decíamos antes, a socialdemocracia como pata esquerda, por decirlo de algún xeito, uh-huh. E ao final acaba sendo o mismo PP, PSOE. Non lle quero restar a... Non quero quitar capote aquí ao pobriño de Besteiro, mas é o que hai. As veces é o que hai. Pois, moitas gracias, nada, Víctor. Obrigada. Vémonos a semana que ven, como sempre. Pois iso, vémonos a semana que ven aquí no debate, ás 10:45, como sempre. Esperemos que todas as convidadas e convidados cheguen. Desexarvos unha moi boa noite e unha moi boa semana.